Bo día a todos e a todas. Vamos a empezar a nosa comparecencia Galicia en Común a Nova Mareas para valorar a situación no noso país ao respecto da crise do coronavirus. En primeiro lugar, gracias aos compañeros e compañeras da prensa que estades hoxe con nós, como todos os días acompañándonos, nunha labora tan fundamental como é a labora informativa e a labora de dar luz nos medios de comunicación a situación sanitaria, económica e social que temos agora mesmo no noso país. Queríamos empezar, en primeiro lugar, mandando un saúdo, o noso apoio a todas as traballadoras e os traballadores que se están mobilizando agora mesmo ás 11 da mañá no Hospital do Montecelo, reclamando reforzo de personal en primaria, reclamando EPIs, reclamando, en definitiva, apoio nun hospital, ademais, no que precisamente fai poucos días soubemos que no medio do peor momento da crise sanitaria do COVID, o señor Feijóo, o Goberno do Partido Popular, pechou unha UCI. Lles mandamos todo o noso apoio, ademais lembramos que, evidentemente, que todas as competencias en materia sanitaria, a día de hoxe, continúan sendo, evidentemente, do señor Feijóo e, polo tanto, lle reclamamos que escoite os traballadores e as traballadoras que se están mobilizando agora mesmo diante do Hospital de Montecelo e diante dos centros sanitarios. En segundo lugar, queríamos mandar un saúdo, todo o noso agarimo e solidariedade ás familias das 128 persoas que onte coñecemos que faleceron en centros sociosanitarios. E insistimos que onte coñecemos porque, evidentemente, é un dato que non se viña actualizando por parte do Goberno da Xunta de Galicia e nos parece que o primeiro que temos que facer desde Galicia en Común é mandarlle todo o noso agarimo a esas 128 familias que onte soubemos que perderan a súa xente máis querida, os seus maiores. En terceiro lugar, rapidamente tamén, nos parece importante, ao respecto do debate que onte houbo no Parlamento de Galicia, nos parece especialmente relevante poñer de fincapé que non só a CRTVG, a Radio Televisión Pública de Galicia, non só nos retransmitiu ese debate, que creo que é evidente que é un debate que importa a todos os galegos e as galegas, sino que, ademais, o señor Feijóo se permite non comparecer en sede parlamentaria onte e contraprogramar o debate que se está dando no Parlamento de Galicia, fundamentalmente, evidentemente, para tapar a oposición. Non nos parece de recibo que o señor Feijóo, que en máis dun mes e medio de crise do coronavirus compareceu uns poucos minutos en sede parlamentaria, non só faga que na Radio Televisión Pública de Galicia non se emita o debate que se dá na Diputación Permanente, sino que, ademais, compareza para tapar o debate que se está dando no Parlamento de Galicia e, en definitiva, para tapar a oposición. Sobre a situación e sobre a desescalada, o dicimos claramente, a desescalada non se pode e non se vai a diseñar baixo os intereses e o servicio dos intereses electorais do señor Feijóo. A desescalada no Estado e no noso país, en Galicia, se ten que diseñar baixo os intereses sanitarios, sociais e económicos do conxunto da cidadanía galega e non dos intereses electorais do señor Feijóo. O señor Feijóo, o domingo, queixábase de que non tiña o plan de desescalada que presentou o Goberno Central. A día de hoxe, xoves, 5 días despois, o conxunto da oposición deste país non ten, se é que existe, o plan de desescalada da Xunta de Galicia. No noso país, creemos, e así o din moitos datos, que a situación aínda é complexa. Máis de 547 falecidos e moitos contaxios. Creo que, ademais, é especialmente grave o que estamos vendo nestes días. Como pode ser que onte, precisamente, fora cando se comunicaran 128 persoas falecidas en centros sociosanitarios? Como pode ser que o Goberno da Xunta de Galicia non este comunicando, por exemplo, as altas e as baixas en UCI? Como pode ser que se este xogando desa maneira
cos datos da emerxencia sanitaria. O dicimos con moita claridade. En primeiro lugar, exiximos transparencia. Por favor, a Xunta de Galicia. E en segundo lugar, dicimos claramente, os datos salvan vidas. É imprescindible que a Xunta de Galicia facilite a outras administracións, ao Ministerio de Sanidade, pero tamén, evidentemente, a outras administracións, como poden ser as administracións municipais, datos sociosanitarios que permitan combatir debidamente a situación da crise sociosanitaria. Os argumentos que emprega o señor Feijóo sobre a desescalada, e digo sobre a desescalada porque, insisto, non coñecemos se é que existe o plan de desescalada do señor Feijóo, son curiosos. En primeiro lugar, fala de que hai 140 municipios sin coronavirus. Eso significa que no noso país hai 273 municipios con casos de coronavirus. Por outra parte, o señor Feijóo insiste no importante que son as áreas sanitarias. Non podemos estar máis de acordo. Precisamente por iso nos preguntamos como pode ser que o señor Feijóo agora fale das áreas sanitarias cando foi precisamente o señor Feijóo o que pechou 4 de 11 áreas sanitarias neste país. Resulta, ao noso xuízo, frívolo que o señor Feijóo este falando, por exemplo, de, con todo respecto, actividades deportivas como a hípica, en vez de estar facendo o que ten que facer, que é centrarse en darlle recursos ao noso persoal sanitario, aos nosos médicos, ás nosas enfermeiras e aos nosos enfermeiros. En definitiva, nos parece que o señor Feijóo está facendo un exercicio de frivolidade coas medidas que propón para a desescalada. Insisto, desde Galicia en Común yo propusemos o domingo, pero o conxunto das forzas políticas do país yo dixemos é necesario que se faga primeiro unha mesa e segundo amplios consensos para pensar a desescalada desde o noso país. Hoxe xoves aínda non sabemos absolutamente nada máis do que o señor Feijóo di na Radio Televisión Pública de Galicia. Non comparecen sede parlamentaria, non fala cos portavoces das principais forzas do país, non remite documentos e propostas ao conxunto de forzas políticas do país nin aos asentes sociais deste país. O señor Feijóo fala de luces e de sombras do plan de desescalada do Goberno do Estado. E nós temos que dicir que o único que temos ao respecto do señor Feijóo son sombras. Sombras nos datos sanitarios. Sombras na nula comparecencia, en ningunha comparecencia na sede parlamentaria. Sombras no que ten que ver tamén coa incapacidade do señor Feijóo para falar coa oposición, para tomar medidas, en definitiva, consensuadas. Sombras tamén nas residencias. Fai xa semanas que lle levamos dicindo o goberno galego que ten que intervir, que ten que medicalizar as residencias dos nosos maiores, non só non o fai, non só non intervén, non só siguen contactando con nós e cos diferentes forzas da oposición, familiares, traballadores de diferentes residencias sanitarias do noso país, dicindo que non hai recursos, que non hai unha intervención da Xunta de Vida, sino que, ademais, onte nos enteramos de 128 falecidos, a digo, que descoñecíamos ata o momento. Nos, dende o primeiro momento, como Galicia en Común, pero o conxunto de forzas da oposición, o BNG, o PSDG, lle ofrecemos desde o primeiro momento o noso apoio ao señor Feijóo. Creo que fomos leais e que vamos a seguir sendo. Creo que as nosas críticas son constructivas e creo, ademais, que as nosas medidas son evidentemente sempre dentro do marco competencial da Xunta de Galicia e son medidas, en moitos casos, fáciles e sempre posibles de tomar. Como pode ser que o señor Feijóo, despois de que o conxunto das forzas da oposición lle dixéramos durante semanas que abrira os mercados de proximidade, saia agora a reclamarlle un mes e medio despois ao Goberno Central abrir os mercados de proximidade cando xa están facendo dende fai semanas outras administracións autonómicas? Como pode ser que o señor Feijóo non exerza as súas competencias? Como pode ser que o señor Feijóo e a Xunta de Galicia non saque liñas de apoios autónomos, o pequeno comercio, non exerza as súas competencias? Como pode ser que o señor Feijóo teña durante semanas esperando os opositores e as opositoras para darlles unha resposta obvia que non se iban a poder celebrar as oposicións? En definitiva, insistimos,
Nos parece que non é tempo de frivolizar, que non é tempo de facer política partidista, que é tempo de amplios consensos, que é tempo de que o señor Feijóo compareza en sede parlamentaria, que o luns lle pasamos, lle propusemos, lle presentamos ao conxunto de forzas da oposición unha proposta de funcionamento da Diputación Permanente. Hoxe sobes. Como pode ser que a mesa da Diputación Permanente aínda non se reunira e non teñamos definitivamente unha proposta de funcionamento do único órgano que temos agora mesmo a nivel legislativo e de control do goberno no noso país? Como pode ser, se levamos un mes e medio, que non temos un funcionamento do órgano de control do goberno? En definitiva, insistimos, desde Galicia en Común, en tender a man ao señor Feijóo, en pedirlle, por favor, ao goberno galego que exerza as súas competencias e, en definitiva, en pedirlle que busque amplios consensos para a acción política do Goberno de Galicia, que non pode ser partidista, que ten que ser buscando o beneficio dos galegos e das galegas. E remato xa con dúas cuestións. En primeiro lugar, mañá de novo é Venres negro, e lle queremos mandar desde Galicia en Común todo o noso apoio, toda a nosa solidariedade aos profesionais e as profesionais da radiotelevisión pública de Galicia, que levan moito tempo, máis de 2 anos xa, peleando polo dereito á información, porque os galegos e as galegas teñamos unha radiotelevisión pública á altura dos seus profesionais e á altura da nosa sociedade. E mañá tamén é 1 de maio e evidentemente vai ser un 1 de maio anómalo, diferente, no que miles e miles de traballadores e traballadoras do noso país non van poder sair a mobilizarse ás rúas. En todo caso, mandarlles a todos e a todas o noso apoio. Evidentemente, camiñaremos e camiñamos con eles e con elas e traballamos para que no noso país haxa un goberno que traballe, que legisle, que execute, que mire sempre polo conxunto de traballadores e traballadoras do noso país, pola maioría social deste país. Moitas gracias e quedamos á espera das preguntas das compañeiras e dos compañeiros da prensa. Temos xa algunha pregunta que nos vai chegando. A primeira de Saúl, de Europa Press. Pregunta: comparte a postura da Xunta de que a desescalada se faga por áreas sanitarias ou cree que é mellor o modelo por provincias que plantexa o Goberno central? Gracias, Saúl. Creo que o primeiro, e é ademais especialmente significativo, o dicía antes e o vou a reiterar, está ben, está moi ben, é imprescindible, é necesario que o Goberno galego e que o señor Feijóo se lembre agora das nosas áreas sanitarias. Agora, o problema é que nos últimos anos pechou 4 das 11 áreas sanitarias. Hai que recordar que, ademais, facendo o que fixo o Goberno da Xunta e o señor Feijóo, fai que se equiparen, ademais, as áreas sanitarias, tanto na provincia de Lugo como na provincia de Ourense, o ámbito provincial. Nos sempre o dixemos, creemos que, ademais, é un debate probablemente interesado. Nós sempre dixemos quen ten que ter a voz e que ten que indicar o camiño e os pasos que temos que dar destas administracións públicas e desde os dirixentes políticos que teñen responsabilidades de goberno son as autoridades sanitarias, sempre. Por lo tanto, creo que é evidente que as áreas sanitarias no noso país teñen que ter un papel relevante. Máis alá diso, creo que tamén é evidente que a proposta que está facendo o Goberno do Estado, no que ten que ver co conxunto de medidas de desescalada, pero tamén no que ten que ver con que o ámbito provincial é un ámbito de limitación que, primeiro, é recoñecible por moitos cidadáns, mentres que outros ámbitos sanitarios creo que non son recoñecíveis, pois creo que é unha proposta lóxica e, ademais, unha proposta, xa o dixo, tanto o presidente do Goberno como diferentes comparecencias desde o Goberno do Estado. É unha proposta flexible que se vai adaptar ás autoridades sanitarias e aos territorios. Pero, insisto, creo poñer un exemplo moi sinxelo. Creo que calquera cidadán sabe perfectamente a delimitación das provincias no territorio do noso país. Creo que, por poñer un exemplo, é máis difícil que os cidadáns saiban cal é a delimitación territorial da área sanitaria da Coruña ou de outras áreas sanitarias, e iso pode tamén, levar a dificultades a hora de que os cidadáns saiban, digamos que, adaptar as propostas a unha situación na que, xa están sobrecargados nunha situación de confinamento nas súas casas. En definitiva, as áreas sanitarias son fundamentais, o criterio sanitario é fundamental sempre, pero xa digo, o que lamentamos é que o señor Feijóo se acorde agora, precisamente,
2 anos despois do importantes que son as nosas áreas sanitarias, cando pechou 4 das 11 áreas sanitarias que había no noso país. A segunda pregunta é de Xurxo Salgado, de Galicia Confidencial. Que opina do estudo epidemiolóxico da Xunta tras as dúbidas manifestadas por varios colexios médicos? Gracias, Xurxo, gracias a Galicia Confidencial polo traballo que estáis facendo todos os traballadores dos medios. Eu, creo que xa o dixemos o primeiro día, estamos absolutamente preocupados porque a atención primaria no noso país, que sufriu un recorde de máis do 21% nos últimos anos de gobernos do Partido Popular, se lle sobrecargue agora mesmo con un estudo epidemiolóxico. Un estudo epidemiolóxico no que, ademais, como están dicindo diferentes colexios, diferentes profesionais, diferentes asociacións do ámbito dos profesionais sanitarios, non está, en primeiro lugar, ofrecendo as necesarias certezas e, en segundo lugar, insisto, está sobrecargando os nosos profesionais da atención primaria. Unha das cuestións polas que se mobilizan precisamente agora ás 11 da mañá os profesionais do Montecelo é pola falta de recursos na atención primaria. Por lo tanto, xa digo, fomos moi claros dende o primeiro momento, non é momento de facer electoralismo con cuestións tan importantes como un estudo epidemiolóxico. É momento de actuar de forma coordinada co conxunto de administracións e, evidentemente, o que non pode ser, eu dicía e insisto, non se vai a diseñar a desescalada, non se vai a diseñar un estudo epidemiolóxico en base aos intereses do señor Feijóo, dos intereses electorais. Non é tempo de electoralismos. Aparcamos o proceso electoral e agora estamos, creo que todos e todas, tratando de traballar para salvar vidas de galegos e galegas. Por lo tanto, insisto, nos parece que hai que poñerse do lado dos profesionais de atención primaria que están denunciando e dos colexios médicos que están denunciando sobrecarga na atención primaria e falta de medios. Temos outra pregunta, imos esperar un chisquiño que acaben de formular os compañeros e as compañeras da prensa. Esta é de Sandra Sánchez, de EFE. Onte Núñez Feijóo pedía que o estado de alarma non se alongase 6 semanas máis. Que opinión teñen en Galicia en Común a este respecto? Gracias, Sandra, e gracias a EFE. Honestamente, eu creo que o que me pregunto eu, e se preguntan moitos galegos e moitas galegas, é con que informes técnicos, consultando a que autoridades sanitarias se manifesta o señor Feijóo. O señor Feijóo parece que está máis preocupado por dicir o que queren escoitar os galegos e as galegas, que lóxicamente están nunha situación difícil nas súas casas, que en exercer como debe de exercer un goberno responsable. Creo que, polo tanto, agora mesmo nesta proposta do señor Feijóo e en tantas outras, creo que o que hai é, basicamente, probablemente irresponsabilidade. Creo que agora mesmo é fundamental e é evidente que fagamos unha desescalada ordenada do estado de alarma, da situación sanitaria, e creo que agora mesmo non é o momento de poñerse, digamos que, a falar de cousas tan relevantes que haberá que ir analizando paso a paso como é o estado de alarma e a situación, digamos, que temos a nivel, digamos, de funcionamento no conxunto do Estado. De momento non temos máis preguntas, pero para compensar ese retardo imos esperar un minutinho máis. Non temos máis preguntas. Vale, pois moitas gracias aos compañeros e compañeras da prensa, a toda a xente que nos está seguindo e, como dicimos sempre, moito ánimo aos galegos e as galegas e,
sigamos dando este exemplo de movilización e este exemplo cívico que creo que evidentemente o que nos vaya facer e o que nos está facendo sair desta situación como a sociedade que somos, unha sociedade cohesionada e unha sociedade viva, a sociedade galega. Moitas gracias e moi bo día.